Por primeira vez, Noia acollerá un curso de verán da Universidade da Coruña. Desenvolverase do 2 ao 4 de xullo na Casa da Cultura e versará sobre turismo. A actividade presentada no Concello incluirá diversos apartados nos que se afondarán sobre distintos aspectos relacionados con este sector e os factores estratéxicos para o desenvolvemento dun determinado territorio. O curso, aberto tanto a alumnos como a poboación en xeral, incluirá poñentes da zona e charlas vinculadas directamente con esta comarca, como as que analizarán a importancia do Camiño de Santiago e a marca Portus Apóstoli. Queríamos facer un curso internacional no sentido de que parecenos moi interesante traer xente de outras zonas, pero tamén de outros países para ver as experiencias que están levando a cabo nos seus destinos para nós tamén poder adaptar esas estrategias neste caso, ao Concello de Noia e a nosa comarca. Por eso imos ter, por suposto, poñentes da Universidade do Miño, de Portugal, tamén imos ter un poñente da Universidade de Florencia e tamén imos a traer xente de outras partes do país, como por exemplo de Madrid e de outras zonas, para enriquecernos das súas experiencias. O que si tiñamos claro era que no 2018, neste ano tan importante, o Camiño de Santiago tiña que estar moi presente, non? Tanto en ese primer día, onde estará Pedro García Vidal, como en ese último, onde toda a xente que nos vai vir a visitar en esta mesa redonda para a clausura, que poida ter unha visita guiada e poida ver el in situ todas as relacións que temos nós co Camiño de Santiago. A inscripción para participar neste curso de verán xa está aberta. Os interesados teñen ata o próximo 27 de xuño para facelo a través da páxina web da propia universidade. Terá un custe de 50 €, que se reduce a 30 para universitarios e desempregados.